O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Eu son Pepe Capelán e douvos a benvida unha semana máis a este Recuncho dos Libros, onde facemos un percorrido polas diferentes actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco, e como en cada programa estamos acompañados da súa responsable, Anabel Alonso, que esta semana temos o día luns festivo, Día de Reis, pero trasladamos esas novidades da semana para o martes, non, Anabel? Pois sí, con todas as novidades que vamos a ter esta semana, as novidades literarias, pois este martes, que xa que onte chegaron os reis e estamos todos moi ocupados. Contarvos dúas cousas que vamos a recomendar para infantil, unha serie que se chama Arta, que hai varios títulos, en este caso escollín Arta e el Apocalipsis Máximo, pero hai moitos. Están feitos por Arta Game, que é un youtuber bastante así coñecido, e é como para rapaces e rapazas a partir de 9 anos. Un youtuber que ten 2 millóns de suscriptores ou unha cousa así, e digamos que todas esas cousas, eses contidos que transmite no YouTube tamén os pasa a estas historias que son así de aventuras e fantásticas. E despois quería recomendarvos un clásico da literatura infantil xa en galego, que son os Bolechas. Neste caso teñen unha parte de unha colección que son guías que tratan sobre diferentes temas así de interés e tal, e en este caso é sobre os alimentos ecolóxicos. Explica un pouco de que vai que ten que ter un alimento para ser considerado ecolóxico. Explica que, é unha publicación que se fixo en colaboración con CRAEGA, que é o Centro de Regulador da marca ecolóxica galega, e entonces digamos que explica dunha forma moi simple para nenos pequenos de que se trata, de que tratan os alimentos ecolóxicos que teñen que ter para selo, e tamén trae un par de recetas e todo xa cos personaxes dos Bolechas moi indicado para nenos pequenos. Creo que pode ser interesante. E despois para adultos escollín dúas cousas, unha de castelán e unha de galego. De castelán, un libro de Sally Rooney que se chama Intermezzo, que é unha das súas últimas novelas. Xa me parece que recomendáramos unha vez a Sally Rooney porque a limos no Club de Lectura. Limos Xente Normal, que é un libro do que hai unha serie de televisión que se fixo bastante coñecida. E este libro Intermezzo fala un pouco da relación de dous irmáns despois da morte do pai, dous irmáns moi distintos que non teñen nada que ver un co outro, e volve un pouco a facerse forte neso que se dá tamén a esta escritora, que son as relaciones familiares, os conflictos familiares e as relaciones interpersoais. E despois de galego quería recomendarvos o último libro de Medo Romero, da autora das Pontes. É unha colección de poemas que se chama As Flores do Valeiro, que esperamos presentar na biblioteca a finales deste mes ou principios do que ven. Es que claro, como aquí somos fans de Medos, non hai nada máis que decir. Xa sabedes que é a nosa escritora máis salientable, digamos, de numerosos premios, entre eles o Premio Nacional da Crítica, e o Premio Illaxi Sargas, o González Garcés. Calquera dos seus libros é moi interesante, e neste caso se basa un pouco nas súas experiencias como profesional na pandemia, e creo que pode resultar tamén moi interesante. E hoxe, como é martes, pois tamén falamos de cómic. Neste caso vos traigo un cómic tamén moi dun autor superclásico, Miguel Anxo Prado. É un libro que se chama O Pacto do Letargo, que fala así, é un pouco un libro fantástico sobre o ben, o mal, sobre os anxos e os demos, un pouco esa dualidade da humanidade, e dentro dun thriller aí fantástico e tal. Miguel Anxo Prado, nada que decir del tampouco, xa o conocedes perfectísimamente, é o autor galego e probablemente o español máis recoñecido no cómic a nivel internacional. En Francia e en Suiza é como un dios. E tuvemos ocasión unha vez de telo aquí na biblioteca nun club de lectura, e foi unha reunión que foi maravilla, verdad? Calquera das súas obras é recomendable. Falabas nas recomendacións de poesía, pasamos ao mércores de Entreversos. Que nos traedes este mércores?
Pois vamos a recomendarvos un libro de Carlos Carracedo que se chama, ten un título un pouco así longo, Utensilios de cociña e algúns xantares caleidoscópicos. Foi premio Pérez Parallé. Este premio é un premio que acaba de gañar un rapaz das Pontes, Roberto Hermida, na última edición. Se presentará o libro neste ano 2025. E é un premio moi interesante porque premia a primeira obra poética dun autor, a primeira obra poética publicada. E neste caso, además, nos une unha relación máis estreita con Carlos Carracedo na biblioteca porque é o monitor que imparte o obradoiro de escrita aquí na biblioteca e tamén é un autor que tamén ten publicado narrativa, temos varios libros dela aquí na biblioteca narrativa, un diario do confinamento que é moi interesante e además tamén hai pouco que lle deron o premio Exeria en Santiago, que é un premio tamén curioso, que é unha estancia de un mes, neste caso era en Italia, para poder rematar un libro, para poder e bueno, creemos que vos vai a interesar e además como queremos tanto a Carlos, pues de paso aproveitamos para recomendar. E pasamos xa ao xoves, que sempre temos unha programación dedicada aos máis cativos. Deixamos atrás un pouquiño esa programación máis pensada para estas épocas de Nadal e volvemos xa á programación habitual dos xoves na Biblia, non? Exactamente, pois este xoves na Biblia nos vamos para atender aos nenos máis pequeniños de todos e temos de a man da Xanela do Maxén, unha compañía que xa veu máis veces por aquí, un espectáculo que se chama Babá Bebé e que está pensado para nenos de 0 a 3, o sea, bebés. E nesta ocasión, como é unha cousa máis reducida, porque como claro, son nenos moi pequeniños, un taller, pois se vai facer aquí na biblioteca, na parte de infantil de nenos de 0 a 5 e hai que facer unha inscripción previa porque será un grupo máis reducido para bebés de 0 a 3. Vale, eso para que lembrar yo a xente que non vai a ser na ubicación habitual, vai a ser aquí na biblioteca e non na Casa do Peso. E que ademais é preciso inscribirse nesta ocasión, porque como é máis como unha especie de obradoiro máis dirixido aos bebés, é un número reducido. E despois tamén os xoves sempre nos facedes algunha recomendación de libro e peli ou, bueno, produto audiovisual relacionado con ese libro, non? Pois nesta ocasión traemos o talento de Mr. Ripley de Patricia Hasme. Temos a súa versión en galego publicada en Rinoceronte e aí ahora mismo unha serie que está tendo bastante éxito que se chama Ripley, que está en Netflix. É unha serie de Steven Zaillian, non sei se pronunciará así, e ademais non podemos deixar de recomendar tamén a película de 1999 que tuvo moito éxito, protagonizada por Matt Damon, que estuvo nominados aos Oscars no seu ano e que estaba dirixida por Anthony Minghella, unha peli a verdad, moi interesante, e a serie creo que está tendo unha acollida moi boa tamén. Pois aí queda esa recomendación que nos vale tamén para pasar a fin de semana e os venres sempre lle dedicamos ao autor do mes, neste caso, autora. Pois este mes de xaneiro temos como autora do mes a Emma Pedreira, xa falamos brevemente outro día dela. Neste caso, nada, quería señalar 2 libros dela que falan sobre todo dos libros. É dicir, esta cousa que a veces teñen os escritores tamén, que máis que escritores, que a maiores de escritores son moi lectores. Neste caso, Emma Pedreira ten un libriño, se chama Os libros que hai en min, que é como un percorrido para a súa relación cos libros, polos títulos que a marcaron, e desde un punto de vista así un pouco de humor e tal. É un tema que lle resulta bastante interesante porque xa gañou no seu momento un premio co seu libro Bibliópatas e Fobólogos, que tamén era unha colección de relatos que iba todo un pouco en relación aos libros e como os libros influyen na vida dunha forma determinante. Entonces creo que esta visión como da lectura de Emma Pedreira nos pode resultar bastante interesante. Pois aquí queda este percorrido por esta semana un pouco extraña, que aínda temos ese festivo do luns día 6, pero estaremos, como sempre, atentos ás novidades que nos traedes dende a biblioteca. Moitas grazas, Anabel. Gracias a vos.
Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.